Unha das obras que case todo o público vai coñecer son Os Piñeiros de Roma, de Ottorino Respighi. É unha triloxía de 3 obras, fai As Fontes, fai Os Pinos e fai tamén A Festa Romana. Neste caso é a peza do medio da triloxía, non? É unha obra de máis ou menos 20 minutos, un poema sinfónico, divídese en 4 partes e describe literalmente 4 espazos diferentes da cidade de Roma onde hai pinos. Digamos que o obxectivo de tocar este tipo de música, ademais do coñecemento artístico, do coñecemento musical, é tamén que nos faga un pouquiño reflexionar sobre valores humanos, non? E este programa ten ese componente, ou polo menos esa intención, tanto para nós, para os músicos, como para o público. Neste caso, un pouquiño que nos leva a reflexionar sobre un dos problemas que temos actualmente, que é o coidado do medio ambiente. E todos queremos vivir nun mundo que sexa habitable, non? E ao mellor non podemos facer todo o que está nas nosas mans para parar os problemas que temos, pero sí reflexionar un pouquiño, se cada un a parte que lle toca a súa responsabilidade coida o planeta, pois bueno, sempre vai ser un mundo menos deteriorado. É simplemente para que nos sirva como reflexión, non? Volvendo xa á música, estes 4 andamentos que vos dicía, que retratan diferentes ambientes da cidade romana, ten moitísimo sentido desde diversas panorámicas, non? Por unha parte, comezamos o primeiro andamento é xusto no norte da cidade, que é na Vila Borghese, e pouquinho a pouco imos facendo un percorrido polo perímetro da cidade en circular, pero xustamente ao revés das agullas do reloj, hasta que pasamos por unhas catacumbas romanas, chegamos casi ao sur no monte Gianicolo e chegamos ao outro lado, que tropezo con micro, que é xa o sureste, onde está ao final a vía Apia, que é unha das vías máis antigas das calzadas romanas de entrada á cidade, non? E tamén é moi interesante porque reflicte o paso do tempo na humanidade. O primeiro andamento recolle cancións infantís que se cantaban en 1924 no parque da Vila Borghese, e que curiosamente Respighi lle pediu á súa muller que llas cantase para despois, de sorpresa, metelas dentro deste andamento. Son cancións infantís e delas ver con un ambiente totalmente alegre, impresionista. O segundo andamento é un contraste, xa estamos a pensar en persoas adultas, non en nenos, e son as catacumbas. É un momento un pouquiño máis fúnebre, a sombra dos pinos, á beira dun cementerio, donde aparece música gregoriana, que é moi típico tamén en Respighi, bebe das fontes da música do canto gregoriano. Hai varias salmodias aí metidas que aparecen con tímbricas un pouquiño máis modernas. O terceiro andamento é un contraste. Aí xa estamos no plena etapa adulta, é un sono, é pola noite, estamos dormindo, é un ambiente un pouquiño máis poético, é esa idea, a paz, a tranquilidade, esas cores impresionistas. E remata ao final cun home adulto, é o exército romano que entra pola vía Apia desfilando pouquiño a pouco hasta que se sinte toda esa maxestuosidade. Pois nada, vamos a interpretar, esperamos que lles guste esta versión de banda dun xaponés, que é o que fixo a transcripción, Yoshihiro Kimura, e nada, que desfruten moitísimo do concerto.